A estas alturas, está claro que os galegos non toleran as inxustizas. Pero aínda queda unha cámara oculta por ver. Home, Gonzalo, que? Hombre! Pasa. Que tal? Quanto tempo? Que tal? Aquí estamos ben. Viste a cara? Hombre, por fin me vou ver facer aí da terra. De que terra? A ver se lle dou vendido a Charo, a atestante. Claro que hai un problema pequeno aí. Son máis metros do que era dicir, claro. Moville un pouco o marco, non sabes? Como? Ni moveches o marco? Movín o marco para escuadrala porque non me daba ben para o ferrado. Entonces movín un pouco o marco e agora xa me dá o ferrado. E podo completar o ferrado. Pero eso non é legal. E como le digas, que se ele non se entera se lle move o marco ou non. Que se entera se lle move o marco ou non. Se ele é da ciudad, da capital. Pero vas a meter en jaleo, se echo de juego. Bueno, vou meter que jaleo me vou meter eu. Vou meter en jaleo. Tras afearlle o comportamento, o coñecido donoso vilán senta na barra do bar. Escoitarían os homes da mesa do lado que este home pretende estafar a súa veciña. Un rapaz e un home tomando tranquilamente unha cervexiña. Bueno. Hola, Chan. Hola. Hola, Sam. E tal? A muller está a piques de saber que se quere mercar a leira, vai ter que pagar máis. Quedáramos en 6.000 euros, pero non poden ser 6.000 euros, Como? Parece que está querendo mirar, non? Parece que está querendo mirar. Teñen que ser 8.000. Pero por que hoy? Porque a terra, claro, a terra é Medina, pero a terra, estábamos falando de 6.000 euros, se eran 3 cuartos de ferrado. Pero a terra, me deuse ben que mandei un perito, é un ferrado completo. Entón son 8.000 euros, Estás contando ahora, home. A terra ten un valor. Se é un ferrado son 8.000 euros que non son 6.000. Os homes da mesa do lado miran de esguello e parece que comentan o que está a acontecer. Bueno, ti mira aí, lee o contrato que me están chamando. Está aquí vibrando este, me están chamando. Aí está clarito, ti lee é o que vale. Claro que me están chamando. Sí, Pero vamos a ver, dime. pero isto non é normal. Onde queres este mona que saque ahora 2.000 euros? Pero, bueno, isto é increíble. A muller lamentase en voz alta e o mozo da camiseta azul non pode parar de mirala. Atreverase a intervir cando volva o noso actor. Que? Aclarado. Eu estou falando co perito que me mideu e... Muller, tranquilízate un pouco. Me tranquiliza de que... Claro, estou falando co perito. Aproveitei que estaba fora e falei ao perito para acordar todo. Quero acabar isto xa, de verdade, non podo máis. Son as medidas que eso. Vale, o que ti queiras. A actriz firma o contrato baixo a atenta mirada do rapaz de azul. O que ti queiras. Firma unha copia túa, Trae. eu te firmo a miña. Moi ben. Non me está pensando, Puso cara de... Aí vai. Mira que firmado ben todo. Leches. O mozo recoméndalle que lea ben o que firma e non contento con iso, volve intervir. Oiches. Mira ben que firmaras igual todo e... Eu xa mirei. Tío, que tens que mirar é que as dúas follas son iguales. Eu que sei xa, que me ten loca este home, te lo juro, xa non sei. Non son iguales. É que unha copia tens que jardala a ti. Pois dama, veña. Pero tens que mirar que as dúas que firmaches tens que sean iguales. Deixame a outra. Entendes? É só un precontrato, non? Entendo. Para contar, é unha autorización. Ahora, cando vai a regueira, teme que dar 8.000 euros e listo. De todas formas, tendes que ir ao notario. Bueno, pero ele xa me firma unha autorización para comprarme. Ti mira que sean iguales as medidas e todo, punto. O rapaz insiste en que comprobe as medidas. Podes mo mirar. Pero que o teu abogado... Pero te importa, che logo moito, que mo mira alguén. Eu vexo que está moi Parece nerviosa. que é unha cousa entre tú e entre os dous. Xa, é unha cousa entre os dous, pero eu vexo que está moi nerviosa e estou dicindo que mire o que firme. Queres que chulea? Queres que cholea a que ofreces a lerlle o contrato. A actriz ensina o contrato ao mozo de azul para que o revise. Bueno, é que sodes abogados ou... A ver, eu vexo moi nerviosa. Unha que aquí faltan datos. Pero os datos xa os rellenaremos, o importante é a firma. No, firma, bueno, a ver. El quere moi chatúa, el quere estar como que todo o contrato este legal. Isto é o mellor que o faces é por unha mobiliario.
Por unha inmobiliaria. Pero se isto era un negocio entre ti máis eu, E sigue sendo. Se temos que pagar, que non ves que a inmobiliaria nos cobra cartos á parte, muller. Pero aquí tampouco che pon a cantidad. Bueno, non dixestes que eran 8. 8.000? Pero aquí donde pon 8.000. Pero eso rellenámoslo despois. Si, así por 10. Non vou poñer 10, dije que quedamos en 8, a palabra miña. Sabes que a miña palabra é miña palabra, Dixestesme que eran 6 e ahora disme que eran 8. Esa é a tua Porque a palabra. terra non son 3/4 que é enferrado. A muller volve á súa mesa para finalizar a compra, mentres o rapaz continúa pendente da acción. Pon aí 8, poño eu 8.000. Pon os 8. Porque despois igual se te ocurre... Non, muller, sabes que fon de palabra. Toma o boli. 8.000. Mira. Niega con la cabeza. Nega coa cabeza, O noso actor escribe a cantidade no contrato, pero o mozo de azul non lle convence como se están facendo as cousas. Xa está, señor abogado. Eso non vale para nada. Eso non vale Eso para non vale para nada. nada, díxolle. Como que non vale para nada? É un papel de compra-venta entre eu e ela. Pero non tendes datos, nin DNI, nin nada. Ora, eso tendes que ir ao notario, senón eso non vale nada. Bueno, pois, e teremos E que ir. despois pasar a que é unha finca, entende? Sí, Despois esa finca tens que ir ao registro da propiedade e pasar ao teu nome. vale. Vale, tens que ir ao notario. Bueno. Antes de pagar nada, tens que ir ao notario. Antes de pagar nada tengo que ir ao notario. O mozo aconsella con moita educación que non se realice pago algún antes de ir ao notario. Pero o noso actor continúa forzando a situación. Podíamos pasar do notario, porque o notario é un gasto de cartos. Eu Pero gasto bueno, de... xa levas 2.000 No, máis. o notario só podes pagar vale, vos. oíches. O notario alquila. Porque senón a finca está o teu nombre, entende? Bueno, pero pasámoslo os dous. Acabamos de rellenar o papel para ti, papel para mí, ela págame, fago un recibí e xa está. E aforramos os cartos do notario. Eso non vale nada, tens que ir ao notario. É que non lle pode dar máis consellos. Sí. Mira, como te chamas? Charo. Charo. Sabes onde está en Carballo? Vas ao notario. Hai dous en Carballo, o que queiras. E ali xa te explica o procedimento que tens que facer. Vale. A pesar do que explica o rapaz azul, o home insiste. Se vamos ao notario son máis cartos, porque ti terás que poñer unha parte, me parece que tens que pagar ti todo, porque o que compra é o que paga, o que vende nada. Pois depois eu teño que pagar ya a Hacienda, e vas ter que pagar ao notario. E non sei se non che andará por 1.000 ou 2.000 euros máis, arriba. Charo, meu consello, vai ao notario e ali explicache o que tens que facer. Pois nada, pois vai haber que ir ao notario. Pois vai que levar el que sí. Eu é o meu consello, porque senón non che vale nada, fica non está o teu nome. Fíxense no que vai a continuación o mozo tras buscar un teléfono no seu móvil. Charo, Que? mira, vas a xunta Javier Manuel Elbo Ferrán, a Ven Carballo. aquí apunto. A Carballo, está mandando a un notario. Ese que é un abogado? Pois sí, Como se chama? Logo hai que meter isto en abogados, agora. un papel. Eu, Palvín. Mira, ti vas a xunta o notario, chamase Javier Manuel Elbo Ferrán, está en Carballo. Vale. Este é o número de teléfono, se non búscalo no móvil. Sí. Vas ali, tel o número de referencia catastral da finca. Non. No, bueno, búscancho ali. Non pasa Vale. nada. Se sabes Vale. onde está a finca, É que número? Vale. vas ali e comentas a Vou situación. apuntar Vale. referencia catastral. E ali xa te digo que tens que facer. E aínda non rematou. Te dá igual, aunque lle movas os marcos. Se hoxe en día veñen os peritos e xa o fan. Pero o perito xa o mandei eu. Charo, é o meu consello, vale? Vai así, porque o que che vai cobrar non vai ser moito. E de feito, a consulta non che vai nin cobrar, estou seguro, vale? Vale. O consello, eso é o que tens que facer para facelo ben. Vale. Porque Gracias. esa finca pode ter recargas, que non o sei, e despois tens que pagar las tías. Vale? O rapaz de azul ten moi claro que só existe unha forma de facer un contrato legal, ante notario e coas contas claras. A ver, espera. Pero vamos a ver, o precio tamén o pon o notario da finca. Poderéis non poñer eu. Que sí, o prezo polo ti. Moitas gracias, Como te chamas? É o Gonzalo. Gracias, Gonzalo. Dame un abrazo a mí porque me axudaste un montón.
Gonzalo e a nosa actriz fúndense nunha aperta. Estivo pendente dela e afrontou o que acontecía con calma e educación. Sen dúbida, é maravilloso. E saímos para dicirlo. Por experiencia, fainas ben, fainas ante notario, porque... Es unha persoa maravillosa. Non poñas esa cara, que todo bobo. Pero que pasou? Que pasou? Xa. Como te chamas? Gonzalo. Ao principio de todo, enteraches da conversa cando se estaba empezando a falar da problemática dos marcos? No, a verdade é que sí que vin que estaban falando de algo, pero non sabía exactamente de que, e despois, cando outro chico foi pa barra, dixolle, isto non se fai, non sei que, non sei canto. Pero realmente tampouco sabía ao 100% de se eran de marcos ou se era papeles ou o que fose. O que máis nos sorprendeu foi que fuches moi prudente dende o primeiro momento e super educado, porque mira que eles, bueno, estaban encendéndose un pouco e aínda así fuches moi calmado, aconsellácheslle. Nun momento dado incluso ya anotaches nun papel os datos dun notario, non? Sí, sí. Porque, bueno, fai pouco tamén eu fixen unha compra e bueno, asesoroume e daquela sempre ben que alguén che diga o que tens que facer e como tens que facer para despois non ter problemas graves. Chamabanche abogado eles, pero non sei se vai por aí o tema. No, o que pasa é que era a Policía Nacional e daquela, bueno, estudiei... Algo de legislación sí que se sabe, ainda que algo de sexa penal, bueno, sí. De corazón, grazas, aplauso forte, de verdad, porque... Vale.